Que tal, como están? benvidos? Xoximos falar do Compostela pero dende unha perspectiva particular a que nos vai dar o noso convidado de hoxe, Xoxe María Rodríguez, que é o xestor de Relacións Sociais do Club. Xoxe María, que tal? Benvido. Que tal, boas tardes. Moi boas. Antes de nada, para comezar, acláranos en que consiste ese cargo de sector de relacións sociais? Bueno, eh, a área de, de relacións sociais ten, ten un pouco un doble cometido. A, unha parte sería o que a parte externa de colaboración cos diferentes eh, pues entes e asociacións da, da cidade, digamos, meter a compostela na cidade, e por outro lado está o aspecto interno que é a relación coas coas distintas peñas e co aficionado, non? un poquinho ser un enlace entre, entre o clube e os, e os aficionados. E como chegas a a ese posto, porque eres afeccionado do Compostela de toda a vida? Sí, e ao final si, sí, sempre... te involucrando e involucrando cada vez máis, non? Si, sí, sempre andiven metido nestes fregaos, sempre fundo Compostela, sempre non deixei de de asistir ao campo, digamos, neste nestes tempos difíciles que pasamos e eh, eh, bueno, xa o certo que xa a, a, dende que chegou Antonio empezou a, bueno, pues eso a a facer algún tipo de colaboración, a preguntarme certas cousas sobre o clube, sobre o funcionamento isto, e bueno, pues eso derivou en que ao final pois neste verán pois me decidir a a colaborar, digamos, de unha maneira máis activa, non, da coa coa directiva do clube. E de momento, como vai a cousa? Sente este cómodo? Está verdade, marchando ben, ben as cousas? Eu, dende logo, dende meu punto de vista, dende, dende a miña área, penso que vai bastante, bastante ben. non, non, non vexo ningún, ningún problema. A verdade é que moi boa acollida na, na cidade, do clube, eh, noto que un clube moi querido, eh, e a verdade é que moi ben, moi ben. Nesa intención de implicar e de involucrar o club a cidade, a cidade co club, Con que asociacións estades máis comprometidos? Pois mira, nós agora mesmo estamos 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 eh, colaborando con con dez asociacións, un poquinho así máis máis <coughs> máis potentes, son, pois por exemplo, con Cogami, con Dun Compostela, e, eh, e eh, co, co, Proxecto Home e eh, logo asociacións quizáis un poquinho máis, máis pequenas pero tamén que entendemos que moi relevantes na, na cidade como poden ser, e eh, que non quería olvidarme de ninguna pero vamos, estamos colaborando coa asociación Sarela <laughs> de Dano Cerebral coa asociación Itínera, con Juntos Podemos con a Fundación Andrea e, eh, e agora últimamente tamén acabamos de, de firmar un convenio e pouco firmamos coa, coa asociación Dignidade que teñen unha casa de acollida aquí en Santiago para, para nenos Bueno, non sei se quedou algunha, pero se quedou que nos perdoen, pero eu creo que están a, aí a, as 10. Esa colaboración en que consiste un pouco? Pois mira, coa maioría das... das un son colaboracións abertas, coa maioría das asociacións o que facemos é facer un intercambio de, de carnés, facerse unha donación de, de carnés conforme as necesidades que les, que les teñan, para que os seus usuarios poidan acceder ao, ao campo a ver o Compostela. Evidentemente, se nos fan algún outro tipo de petición, atendémola. Pois, por exemplo, para un determinado caso dun de rapaz que quere ver a un xogador uh -huh. puntual, pois, facilítase todo este tipo de actuacións. E logo hai, hai dúas asociacións coas que a colaboración, ou tres coas que a colaboración é un poquinho máis especial. Eh, coa asociación Sarela se está facilitando un adestrador para todos os martes pola semana para que adestren os, os usuarios deste, deste centro. Eh, coa Asociación Dignidade se está facilitando que catro rapaces que están internos neste, neste centro de acollida poidan xogar co, co Compostela, por suposto sumimos nosos gastos da ficha e de todo, para que podan tamén pois, eso, asudarnos o seu desenvolvemento non como personas. E, eh, e eh, por outra banda, eh, esta asociación que foi un poquinho o gran descubrimento, que foi a asociación itinera, da cual estou eh, pois, especialmente contento con eles, non son, son rapaces que están, bueno, pois a maioría con, con problemas de tipo psiquiátrico, pero, ah, pois, aos, dada a súa maioría de edade, pois, quizás están un pouco máis eh, olvidados non pola xente, non? que xa unha vez que son maiores, pois, Bueno, e sen embargo pois segue entendendo a miña problemática, a mesma problemática con esta xente, eh eles a parte do que é a colaboración por medio dos carnés, eles é o que fan labores de voluntariado no Compostela. Uh -huh. É dicir, pois é a verdade que para todo o que lle pidas para todos están dispostos. Eh gústalles especialmente o tema de recoller pelotas, é a verdade que un... si sí, non sei por qué, pero encanta <laughs> están pre -todo tema. preto o campo e dos xogadores, non? Si, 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 gustan e ademais eso, pois destacan, sabes, pois o que está detrás da portería, pois gústalle porque di que ali se escoita os xogadores, o que falan e <laughs> tal, bueno, cousas que que, bueno, que son, son bonitas e ao mesmo tempo, pois, pois bueno, tamén nos chega deles que isto asúdalles moito, é dicir, ocupan un espacio como era as tardes dos domingo que tiñan pois perdidas, eh, as están empleando en algo que aos rapaces lles encanta, que a, que, a esta xente lle xe encanta, a nos fanos un servicio excepcional, eh, e eh, por eso que vais dicir que estamos mutuamente, de momento, pois estamos moi contentos. Bueno, aí hai un, entón, un gran traballo que, que non se ve ou non é tan coñecido realmente, polo que nos estás contando, pois hai moitas colaboracións, moitas formas de axudar, e cousas que non se ven, non? E se é quizáis o gran poder que ten un club máis alá de que se xa un club de fútbol? Sí, sí, a verdad que si sí. eu dicía xo antes que, que hai moita xente que se, que se vincula co, co clube, ainda que non vaya ao campo, pero sen embargo sí que ten o clube moi, moi presente. Eh, A ver, xa somente un partido, eh, é dicir, mobiliza, hai un traballo por detrás que non se ve para cada partido en San Lázaro. É importante que todo salga ben, é dicir, dende que empeza o tema da coordinación de seguridade, co delegado de seguridade do clube, máis o coordinador de seguridade da policía, hasta xente de protección civil, hasta justo que está todo polo campo, que todo salga ben, que non lle falta nada aos árbitros, ni, nos, ni no equipo rival, que teñan auga, que teñan... É dicir, eh, é todo o recolle pelotas, o eh, a xente que está nas portas, é dicir, que non te pode fallar ninguén das persoas, é dicir, cada partido move unha organización que é moi importante, entón todo ese traballo non se ve, pero, pero está aí, eh, a xente non o valora, pero bueno, tampouco é dicir, non pedimos que o valoren, o, que, o único que queremos é que a xente poida acudir e disfrutar do fútbol, eh, que é do que se trata, non? Sen, sen máis, eh, que polo menos se poda dar o espectáculo, polo menos o sitio físico que este todo, todo correcto para que poidan asistir. Pois imos ao tema das peñas, ao tema da afección, que moito levamos falado e tamén Antonio Quinteiro, o presidente, ten dado algunha... imos echa queixas, porque quizáis non está arrastrando toda a masa social que el quixera ou que el imaginaba que podía arrastrar o Compostela. E como ves pois, a situación? Pois eu, Silvia, se che son sincero, para min agora mesmo é o problema máis importante que ten o que Compostela. Igual que falábamos antes, que eu sí que noto que o club está na cidade, que a xente fala, fala, do, fala do equipo, eh incluso dende o punto de vista interno do clube analizamos as entradas que hai nas páxinas web eh nas apps do da do compos eh, e hai miles e miles de de entradas cada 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 lunes, en en concreto, é dicir eh si sí que hai unha afluencia masiva de xente que acude a ver e que siga o Compostela, o problema é que non conseguimos leválos ao campo e a verdade é que xa non sabemos que máis facer e en isto quizás tamén teño eu parte de culpa. Pero falamos tamén coas peñas, é dicir, para ver eles que, que pensan que se pode facer, é dicir, entre todos vamos intentando buscar solucións para que a xente acuda ao campo, sen embargo é algo que certamente nos está costando moito, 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 dende aquí, eso, iso, pois, pues, fa un chamamento que se alguén ten alguna idea, non, pois, pues, que non la faga chegar que, que estaríamos dispostos a levar a cabo, si, sí, a verdade que, é o, é o máximo problema que temos agora mesmo un equipo en segunda B co que nos costou chegar e que esteamos pois rondando cada partido en casa pois os mil, mil e pouco personas, a verdade que é un pouco É un bueno. pouco estrano, quizáis, porque hai que recordar que o Compostela nos seus grandes anos cando chegou a primeira San Lázaro tiña un aspecto inmellorable, non? Estaba a reventar. Non sei sí, sí. esa xente onde está metida ou que pasou. Pois eu creo que esa xente está por aí latente. Dicir, hai xente que, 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 que este ano volveu, que... Pero, pero non na, na, na cantidade que nos, que nos pensábamos a xente deixou de vir a San Lázaro, fómolo vendo pouco a pouco, non? Durante todo este declive, dende que acabou o tema de, de primeira, incluso os primeiros anos en segunda, despois, bueno, pois todo se nos veu encima e, e a verdade é que foi a cousa cada vez a peor hasta que quedamos pois os 500, 600 socios que eses non hai que nos vote, dicir, xa non é cuestión de que vayamos, é que non nos poden nin votar. E, eh, Y e bueno, e de ahí, pues sí, pues fomos subiendo conforme, bueno, con la llegada de, de Antonio, con el saneamiento de Clube tal, pues fomos un poquito medrando, pero bueno, seguimos siendo, desde mi punto de vista, seguimos siendo pocos. Es cierto también que, bueno, que competimos en una ciudad de que ahora mismo, en cuanto a de deportes, eh, por, eh, por suerte, digamos, pues ten obra, ten a, obra, eh, e ten a, a futsal en las máximas categorías, dos eus deportes. Eh, eh, bueno, la eh, eh, competencia es eh, eh, dura entre todos los equipos, pero bueno. que non é algo, digamos, eh, digamos en persuicio dos demais, non? que cada un fai o traballo e fai no ben, pero que pode que sí, é dicir, pois pode que sea unha das causas que, que sea tan difícil a chegar xente a, a San Lázaro. Bueno, hai xente que fai doblete e incluso triplete, ou como se diga, porque... Eu son que fan triplete, sí. sí. <risa> <risa> xente que van do futsal ao obradoiro, do obradoiro ao compos, ou do compos ao obradoiro, sí que hai, eu coñezo Moitos afeccionados que fan todo ese circuito, porque quizáis son afeccionados máis o deporte en xeral, non teñen predilección por un club en concreto, no? sí, senón que lles no, gusta no, o deporte. Sí, sí. Eu así a bote pronto, vamos, se me ocorren 4 ou 5 personas das que vamos habitualmente, nos vamos encontrando no circuito efectivamente dos distintos, de, dos distintos deportes, o sea que sí, sí, xente afeccionados ao deporte que acuden a, a todos os campos. De todas formas, cando falamos dese valeiro que que hai en San Lázaro, a min gusta moi resaltar que sí que hai xente que está sempre ali, que hai peñas, que o Compostela ten bastantes peñas, e nunca digo os nomes porque sempre se me esquece algunha, despois <risa> <risa> botan por aí en cara, pero nese aspecto tamén é un o lado positivo, que hai sí, xente sí, que segue facendo peñas, que, que viase a co equipo, e que, que están ali. Evidentemente, non, non, iso é moi importante, dicir, no, no, no clube realmente é o que, é o que valoramos son os socios que hai agora mesmo, porque realmente son os que están dando tocando. Todo é máis difícil, digamos, eles sempre están aí. E ademais falas con ele e sempre dispostos a viaxar, sempre dispostos a botar unha man, sempre dispostos a dicir non atopamos, eh, digamos, ningún obstáculo agora mesmo nos, nos, nas distintas peñas. Cada unha ten o seu, digamos, o seu modus operandi, a súa forma de ser uh -huh. e as súas características personais. Pero a verdade é que con todas elas a, a, a relación, digamos, que por lo menos eh, no que a min respecta, eh, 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 señal. é señal. En este momento temos en tribuna esta peña Fontesequelo, que é unha das históricas, digamos, que leva toda a vida, que quizáis a, a unha das que máis viaxan. Eh, se querendo se peña... escoite un pan de iretas, é esta Fontesequelo. <laughs> Efectivamente, sí, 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 un pouco a xente máis, a, a xente xeño, no? a xente <laughs> máis adulta do, da afición do Compostela, no? que está nesta peña. Despois están evidentemente os fendetestas que levan bueno, pues, unha longa, longa trasectoria non seguindo ao, ao Compostela eh, Lingua Azul, quizáis por orden de creación que tamén pois pues, están agora mesmo dando moita, moita caña están tamén hai uns rapaces que teñen a peña curva blanquia-azul, que quizáis tamén están pouquiño a pouquiño medrando está Peña los dos, de Paco e Mar, que sí. son este matrimonio que ven tamén eh, eh, a, todos os, a todos os sitios, e viaxan moito, por certo. Certo, certo. Eh, e xa por último este ano estarían Botalle Outra, que son a, a última peña que se creou e que tamén están, digamos, metendo moita caña. Bueno, pois pues non se nos queda ninguén esta vez. Espero Quedan que, que non. <laughs> bueno, e logo tamén falamos de peñas, pero é certo que os afeccionados que van por libre que teñen tanto mérito como os que están nas peñas. Ou quizáis máis. Ou quizáis máis, sí, porque hai moita xente que, que vai, pois, pues, eso a título particular que acude a ver a Compostela se ese, ese ambientillo o ese círculo digamos que creo que, que yo obliga un poco a ir no quizás esa peña asiente que vaya en peña pues va más arropada tengo otros alicientes no para ir al fútbol sí. eh, pues va con amigos pues se quedan antes toman un café un chupito antes de ir al fútbol pues después están ali todos juntos animando eh, teniendo otros alicientes que no nos estén o particular que vaya él solo sube al campo a pasar frío a ver a su a ver ao seu equipo pero evidentemente que Bueno, eh, eh, eh comentaba antes, é dicir, eh, sí que se doblou ou triplicou a xente que iba, pero vamos, eh, aí abaixo hai un núcleo dunhas 500 600 persoas que é realmente admirable e que, eh, que é moi de destacar. É moi de destacar. E ademais que hai que ir camanta a San Nazaro, porque fai un frío... Pois sí, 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 pero eso xa non podemos solucionarlo, porque... No, pero máis mérito ten ainda a xente que vai a San Lázaro que no pabillón todos están quentiños, pero en San Lázaro hai que ir por amor o fútbol é o compostela. Sí, señor, eh? ali non hai excusas, ali hai que subir e se hai frío se pasa frío, sí, a estas alturas da temporada, non sei como ves o presidente, Antonio Quinteiro, por isto que dicíamos que quizáis non está a ter o apoio necesario, e falábamos da masa social, pero tamén apoios económicos ou institucionais, porque... Hai que dicir que este resurdimento do Compostela foi un pouco unha aposta persoal de dunha persoa que neste caso é Antonio Quinteiro. Sí, sí, como ves sí. así de de ánimo. Pois eu non eu o vexo, vamos a ver. Eu o vexo moi ben de ánimo. ele, ele un enamorado do Compostela, porque é de verdade, hai eh vamos a ver os empresarios evidentemente arriesgan o seu patrimonio en determinadas operacións, pero é que isto vai máis alá, porque isto non é que arriesgues, isto ti chegas e sabes que vas perder os teus cartos. máis nestas épocas nas que non se move nada ao redor do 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 mundo do fútbol, ninguén che fai un patrocinio, ninguén che fai decir uh -huh. Eh, e iso fai se cabe máis importante que alguén estea disposto a, a meterse neste, neste mundo. E eh, eh, realidade é iso, que que no fai o fai, pois porque pois porque eso está disposto a perder do seu para, para que este proxecto salga adiante. Eu o vexo o contento, evidentemente, gustaríalle tanto ter máis xente no, no, no campo como ter, sobre todo, tamén máis apoio, apoio de todos os tipos, apoio institucional, apoio económico, dos diferentes sectores da, da, da sociedade, Entón, eh, sí que isto pois, pues, gustaríalle de ter máis, máis, máis forte, digamos, estos apoyos, pero, bueno, ainda así, el é pois, moi animado e, e, moi contento da marcha do compos. Bueno, pois pues, quédame xa nada, pero non podía despedirte sen preguntarche -se por como ves esa marcha xa deportiva do, do equipo, que estamos así moi, un pouco preocupados porque o objetivo quizáis era estar máis arriba, estás loitando por non descender, agora está a xente un poquinho máis contenta por esa vitoria o domingo en San Lázaro, pero que agora de San Lázaro xa non se pode marchar ningún punto. E a ver, ver se si veñen puntos de fora, non? Efectivamente, agora temos un partido moi difícil contra o Racing de Santander este domingo. Pero bueno, con independencia disso, o, o empate fora de casa e os tres puntos frente a, a cultural, a verdade é que nos deron bueno, pues, outro impulso, estamos fora xa da zona de, de descensos, e, eh, e eh, bueno, realmente agora o que sí que está claro é que a leo o objetivo deste ano, que é salvar a categoría, sea como sea, non? e como ben dís, eh, procurar que non se escape ningún punto de San Lázaro e sumar canto antes a maior parte dos puntos para, para sair desa, desa zona perigosa. Eu, sinceramente, penso que temos equipo bastante como para non ter ningún tipo de, de problema. Sé que unha serie de, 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 de puntos, digamos, negativos que, que tivemos ou de erros puntuais que fomos tendo cada partido... que os outros equipos, a súa vez, souberon aproveitar, e fixeron que non esteamos onde quitase en posición máis cómodas que onde, onde penso eu que pola nosa calidade deberíamos de estar. Bueno, pois tes confianza en que o equipo Eu ten plena. potencial para sair de aí, non? Eu plena e sobre todo porque sei e vexo que os xogadores teñen tamén esa confianza e iso é moi importante. Bueno, pois a ver, a ver se é certo, a ver se que se comezan a despegar canto antes deses postos que non lle gustan a, a ninguén. e Xose María, moitísimas grazas por vir ata aquí, xa nos imos vendo. Pois vos, gracias sei. a, a vos, Silvia, por convidarme, efectivamente nos iremos vendo. Pois bueno, por ese circuito, ademais, nos, nos vemos. <laughs> Gracias. <laughs> y a ustedes, gracias por atendernos. Como siempre, vémonos mañana. Otro programa de deportes.